O Concello de Chantada remitiu a Tele20 unha nota na que manifestaba o desacordo coas declaracións feitas polo concelleiro do PP, Ramón Reinoso, a esta canle, nas que facía referencia ás tarefas que se levan a cabo nos servicios de recollida e xestión de lixo. O Concello manifesta na nota que Ramón Reinoso minte cando afirma que non se recolle o lixo das papeleiras, que tampouco as hai, que non se está a facer a recollida de enseres nas parroquias e que non se repuxeron colectores. Para demostrar que non son certas estas afirmacións, o Concello enviou documentos que reflicten todas as actuacións deste tipo que a empresa levou a cabo tanto na vila como no rural. Empezamos por as papeleiras. O Concello afirma a existencia destas en 20 rúas e espacios da vila. Engaden que se recollen habitualmente pola empresa de lixo e nos parques pola Brigada de Parques e Xardíns. As calles e zonas onde están colocadas reflítese na nota informativa. Entre elas mencionamos as zonas do Parque do Sangoñeda, Entrada e Plaza do Pabillón, Parque Loísa Ribadulla ou Avenida de Monforte. En canto a recollida de enseres nas parroquias, a lista que nos enviou o Concello é moito máis longa. Amosa unha relación de persoas que solicitaron e que se lles fixo a recollida de enseres nos últimos meses, tanto no rural como no casco urbano. Pasamos ao apartado referido aos colectores. Neste senso, o Concello amosa unha relación de contenedores que se repuxeron ao longo dos últimos 7 meses do 2011. Un informe no que se reflicte os lugares que mandou repoñer e quenes fixeron esta labor. Por exemplo, mencionamos un de 800 litros que se puxo novo en Ansoar e outro en Vilaúxe. Por outro lado, en Comezo substituíuse un pequeno por outro de 800 litros. A nota enviada polo Concello remata textualmente: creemos que un concelleiro debe informarse do que vai a dicir, xa que hai profesionais aos que lle resulta moi desagradable que se minta acerca do traballo que si realizan.